primeiros documentos como tal, pois xa no siglo XIX xa hai constancia de que se estaba explotando o estaño, seguramente xa se había explotado moito antes. E no siglo XIX incluso pois hai constancia en algún documento de que algunha vez a actividade mineira se paralizou por oposición popular dos veciños e veciñas. E logo pois o boom máis grande xa foi no siglo XX, coa explotación seguíase explotando o estaño, e co wolfram vinculado á Segunda Guerra Mundial. O noso pueblo foi todo un pozo de minas. As primeiras que traballaron por aí todas foron de estaño. E despois isto era de wolfram, chamamos os lemeiros. Bueno, nos lemeiros montaron o lavadero. E as minas estaban arriba no terreno, chamamos o Carballo. Empezou aquí no chamamos o Alto do Carballo. Aí foi onde empezou a mina. Un tal Cerezales foi o que descubriu a mina aí no Alto. Para a flor de terra. Aí estaba o wolfram e a flor de terra. Aí sacaron, o que quixeron. Pois foi cando xa viñeron os outros, xa empezaron a romper por todos os sitios, aí fixeron un desastre. E entón, xa se nota ben, ali o fundido do Carballo, sabes como está aquilo. Pois iso xa está medio relleno do que a xente vai tirando de escombro para ali. Había unha aquí na Xeria, outra na Furafoles, outra máis arriba que chamaban a Tosca, e a mina dos lameiros, que era que daba o wolfram. Había un montón de minas, pero a que máis produciu foi esta daqui. Chegou a producir, según decían os que traballaban lá, a 10.000 kilos de wolframio diarios, que era unha barbaridade. Eso era As outras producían estaño, bastante estaño, pero claro, con menos cantidad. Pagábase máis, o estaño pagábase máis, pero moita menos cantidad. Depois houve unha empresa vasca, que tamén estuvo traballando aquí, pero no ano 54 marchouse e deixou todo abandonado e aí quedou todo isto. E foi unha riqueza naqueles tempos, os almares eran de todo. Aquí tiñan conomatos, aquí tiñan a ración do pan todos os días, aquí daban a ración tamén por a familiar. E puxéronnos a luz eléctrica ao pueblo. Puxéronnos o teléfono, naqueles tempos, o ano 35 tiñamos iso todo. A luz tiñan a 4 ou 5 no pueblo, que eran os caciques deles e os amigos, e puxeron unha bombilla cada un. Porque tiñan un grupo aí grande que producía corriente para toda a mina e ainda lle daba a eles. Para unhas cousas foi boa e para outras foi mala. Pois para a xente que tiña que ganar o duro para poder comer. Foi mala para as terras que quedaron desgraciadas. Porque están furadas todas por debaixo e a que queira botar algún fruto non pode, porque non dá. E que traballa día e noite. 3 relevos. 2 de día e 1 de noite. E que a contorna nosa viñan traballar para aquí para o noso pueblo. Viñan á mañá e marchaban á noite, e outros buscaban aquí unha casa para parar, e buscaban vivienda, pero non encontraban a casa. Mira que vivían nas cortas, onde ao jado, e dormían e todo. Non había casas. Ora que naqueles tempos foi unha América, aquí o noso pueblo era como unha festa. Todos os domingos había festa, ou geiteiro, ou pandeiradas, ou desas cousas todas. Festa sí, porque que pagaba a música eran os dueños da mina, para que fóramos ali á festa a beirar todos. As minas trouxeron, sí, algunhas cousas menos malas, pero outras malísimas, porque as minas houve moito ocio aquí, neste pueblo. Aquí había 5 ou 6 bares, estaba sempre cheo de xente. Todo o que ganaban iban a xogar ao xogo, ao tazar, e ali se quedaba todo. Aparte disso, pois, había tamén malos tratos aos xogadores e ás súas mulleres. Hai xente que o recorda pois como algo non negativo, porque o traballo da mina permitiulle salir do traballo da agricultura, que era unha agricultura moi de subsistencia, moi precaria. Entonces, pois, bueno, o traballo da mina permitiulle sair dese outro traballo, pero non deixaba de ser un traballo tamén moi precario, moi difícil e que comprometía moito a súa saúde. Tamén era moi peligroso, porque se traballabas nunhas condicións, digamos, infrahumanas. Non había seguridade, porque
Os pozos e as galerías íbamos apuntalando con madeira, pero de vez en cuando a madeira rompía e vías todo abaixo. Era moi arriesgado. Unha cousa é dicilo, e outra cousa é velo ali metido baixo a terra, entraba, pero non sabía se iba a salir. E aquí non, pero na mina abaixo da estañeira matouse un obrero, sí. Pois que estaban traballando e dispararon uns tiros e logo quedou, cando entraron, o terreno estaba caio un pouco, un pouco, outro pouco, e cando caiu de repente para baixo xa apañou un. Estaban dous compañeiros, pero un escapou porque senón tamén non mataba aquel. Acabábamos de barrenar e metíámonos abaixo, para ver se sabía o estaño. Eso cual non sabía nada, pero o fumo ainda estaba abaixo, e era o que respirabas. Fumo e mar fumo daquilo. E a dinamite é moi criminal, preso. Se levaba uns aparatos na cara, a nariz, para non respirar aquel aire que había por dentro, que mellor disparabas, e aqueles gases atolondraban a un. A mellor había que salir atufado de todo, que non te tiñas de pé. A min eu tiña un primo e un compañeiro, chamaban Antonio, e estábamos traballando e barrenábamos cada 4 ou 5 tiros e depois botaban a min, porque era o mar novo ao fundo do pozo, a sacudir o aire que a chaqueta para arriba. O fumo. Non sei como sei en vivo algún día. Nos circos iso hubo bastantes tamén, sí, porque claro, se chegou nas condicións en que se traballaba, era propicio para eso. Non había nada. Naqueles tempos a seguridade social non é como hoxe. Naqueles tempos na mina mellor traballaban 50 personas, ou 100 as que fosen, e aseguraban 3 ou 4 pero sin nombre. Aseguraba 4 obreros. Entón, con esos 4 cubría os outros todos. Se eu tiña un accidente, pois como tú estabas asegurada, sin nombre, pois cubríame a min. Así pasou que agora cando a xente se jubilou e foi mirar o seu historial, pois non aparecía. Aparecían 4 ou 5, pero máis nada. Era unha balsa grande, que era onde do lavadero paraba todo ali, todo fango, todo deso. A terra aproveitabas arriba porque era mineral, e a mala quedaba na balsa. E rebentou a balsa porque non tiñan aberto o canal, estaba cerrado. Entón, cada paso iba collendo máis, hasta que ao fin rebentou e marchou todo por aí baixo. Hasta pezas, todo cheo de fango. Houve unha tormenta moi grande primeiro, sabe? A tormenta acabou de... Ella é como a vaira, ao estar chea de fanguillo, pois había que abrirlle, para que limpara a auga outra vez toda. Porque a auga era achicada as cuadras veces e veces, non sabe? E despois foi aquel día deulle para abrir a auga ao guardia que estaba de servicio, deulle para abrir a auga e foi aquela hora de chover. Pero non pensou que non ia vir tanta. E tanta veu que despois non paraba de chover e a vaira non paraba de correr. E foi se vazando, hasta que se vazou de todo. Marcharan unhas 13 cabezas de gado, de ovellas. Colleu unas mismo no camiño a pasar, e marchou com as paredes e marchou todo. E as pedras andas como aquelas. E por onde foi a agua, todo o que había alrededor do regato, que se chama o regato das minas, todo o que había dun lado e do outro quedou inservible. Moitos anos. Recordome, meus pais tiñan un prado ali abaixo, nas lajas, e do medio para abaixo estaba como isto, non daba nada. O fango que saliu, os restos que saliu, cubriron todo como se botaras unha capa de cemento, hasta que o tempo aquilo foi marchando, e, bueno, despois sí volveu. A zona que había aí do Rieiro, nos vales, pasou exactamente igual. Non se podía regar, porque a auga viña cargada de restos que non se podía regar as plantas con el. O sea, eso foi un desastre ecológico, Naqueles tempos, eu que sei, ni se sabía de ecología, ni se falaba de ecología, ni de medio ambiente, ni de nada deso. Pero ahora daste conta
co paso do tempo, daste conta do que houve aí. Bueno, como casi todas as actividades mineiras, as actuais e os do pasado, aquí non houve restauración. No momento no que as empresas se foron marchando, outras foron quebrando, deixaron todo abandonado tal cual estaba. É dicir, aquí quedaron minas a ceo aberto, unha delas era a Foca era unha mina a ceo aberto que mentre estuvo en explotación pois bombeaban a auga, no momento que abandonan, fixose un charco artificial que está aí, que posteriormente pois era a zona de recreo de todo o concello, porque como non había outro sitio onde bañarse, pois eu creo que a maioría da xente da miña idade e máis maiores aprenderon a nadar na Foca. É dicir, se fora hoxe non se nos pasaría por a cabeza pois meternos ali, pero antes pois era o sitio que había. Comprometeu tamén moito a auga de estes, tanto peces de cima como villas de ciervos, teñen que aproveitar a auga que sale das galerías das antiguas minas, porque non hai outras fontes de auga, e tamén a propia actividade mineira foi como desangrando o monte hacia o val, entonces, pois bueno, hai en algúns sitios que para recuperar esa auga hai que botar mau de bombeo. Agora está cheo de árboles e frutales e de toda clase aí de aí. E despediron a xente, cerrou a mina, os amos desapareceron e cada un tuvo que marchar para a súa casa. Aquilo en vez de restaurarlo ainda foi a pior, que derrumbaron as casas todas que había, casas novas que daba pena velas. E ao marchar, aquilo quedou abandonado. Bueno, ainda está hoxe. As chamineas unhas derrumbadas, outras está feito un escándalo. Home, claro que hai que ter cuidado ao pasar por ali. A mellor baixa unha para a outra e hai máis de 30 metros de fondo. Morreu o pueblo, morreu a mina. Non viñeron buscar nin a maquinaria, só roubaron os motores andas. Os grupos, e o que arrancaba o lavadero inteiro chamaban o Rolxo. E iso roubaron. Os alemás viñeron por aí e marcharon con eles para Bilbao. Só que viñeron o outro ano viñeron con as máquinas e atuíronas. Os pozos fondos atuíanos, tiña medo que caía algún animal elas. Foron-nos atuindo. Pero as galerías quedaron abertas. Algúnas taparon ya a boca. Pero aí había dous pozos aí no alto que tiña 20 e tantos metros, 20 e tantos metros fondos. Estaban abertos, aí non había, ni nos cerraron, ni nos vallaron, ni nada. Aí, xa digo, o que os conocía, pois, non se arrimaba, pero se alguén viña por aí de noite e non conocía o sitio, non o parecería mal, porque ali non iba a buscar naide. Aquí xa no ano 2014 se pedirán uns permisos de investigación, de unha empresa que a veciñanza non nos enteramos, é dicir, eses permisos concederonse, nós nin tan siquiera nos enteramos, non tuvemos nin posibilidade de alegar porque non o soupemos, naide nos avisou. Enterámonos a raíz de que este ano, no mes de xuño, pois sale publicado no Diario Oficial de Galicia que se volven a pedir outros permisos de investigación para minería de litio, para recursos de tipo C. Están 3 zonas afectadas na comarca de Verín, pois o concello de Oimbra, en Bousés, logo Laza, con Sarreaus, tamén sería outra, e Cualedro tamén, sería outra das zonas, e logo pois aquí, como supostamente en Vilar de Cervos xa se había concedido ese permiso de investigación que está caducado, pero a Consellería de Industria non o decretou caducado, entonces o que fixeron foi pedir un novo permiso bordeando o territorio que había collido ese permiso de 2014. Entonces, ese novo permiso, esa zona de investigación, atravesa plenamente o pueblo de Feces de Cima e do concello de Vilar de Bos colle hacia Vilarello da Cota. Implicaría, primeiro nos quedaríamos sin auga. Iso sería o primeiro. Porque as minas, por onde van, abren todo. E as augas vanse filtrando hacia o sitio máis fondo. Entonces, a auga desaparecería. Quedaríamos sin agua. Sería un desastre, vamos. Eso sería o fin xa. A partir de aí xa non habría máis nada. Despois, no sistema ecológico, pois o mesmo. As empresas mineras por onde van, abren e desterran e vanse e deixan todo así. Entendes? Non é dicir, bueno, ahora abro aquí esta mina, a mina acabou, volvo a cerrar. Non, eles marchan e deixan todo así. Entonces, eso sería, vamos, non sei, pero sería o fin da zona.